Noia prepárase xa para acoller a 40ª edición do Rally de Noia. A cita será a seguinte fin de semana, o 17 e 18 de abril. Na presentación oficial da proba, a segunda do Campeonato Galego da Especialidade, tomaron parte, ademais dos membros da organización, a Escudería Berberecho, representantes dos distintos concellos polos que discorre a proba, que destacaron a importancia desta cita, nunha edición ademais especial, cargada de emoción e espectacularidade. Eu creo que é a proba deportiva máis importante da comarca, agora incluso vai máis alá da nosa comarca e proba no Concello de Brión, por exemplo, e tanto en participación como en intensidade deportiva, creo que é un evento dos que espera toda a ciudadanía sempre polo Rally de Noia. E deste sempre da vosa man e o voso lado ao Concello para o que faga falta, vale? O sea que contade con nós para calquer batalla que haxa que librar para defender o Rally de Noia e unha proba tan importante como esta. Na edición deste ano participarán uns 140 pilotos. O arranque da proba, que será o venres 17 ás 8:30 da tarde dende o Parque Pechado de la Barta, presenta este ano grandes novidades. Este ano hai varias novedades, a máis importante, pois, bueno, en tema deportivo é o cambio de formato, que vamos a pasar a ser a 3 tramos a doble pasada, cambiando, en vez de 4 a doble pasada, como solía ser, pois pasamos de 3 a doble. Bueno, e outro cambio para nós moi importante é o cambio de directiva, que collemos esta escudería un pequeno grupo de amigos con máis ganas e ilusión que coñecementos, me parece, pero con moita ilusión. Estamos facendo, bueno, quitándonos horas de sono, de familia, de todo, para levar adiante este rally. Coñecida a ausencia de Víctor Senra por motivos de saúde, Daniel Verdomás, Alberto Meira ou Iago Caamaño parten como principais favoritos a levarse o triunfo nesta edición. Dende a organización quixeron agradecer tamén a colaboración dos distintos concellos polos que discorre a proba, así como tamén as distintas empresas e negocios que co seu apoio fan posible poder levar adiante un acontecemento deportivo de tal magnitude.